Que estamos organizando cousas polo noso territorio, por Ribadavia. Bueno, a idea é un pouco da actividade de onte era facer unha actividade nun museo etnolóxico vinculado ao barrio da Madalena, convidando as veciñas, os veciños do barrio que nos contaron un pouco as súas historias, o que acontecía neste patrimonio non tan bonito que temos aquí de interese cultural como este conxunto histórico de Ribadavia, pero sobre todo esta contorna que é a da Madalena de Ribadavia. Aquí, bueno, onte recollimos esas historias, a memoria oral das veciñas, arquivamos todo iso en formato audiovisual, a idea é publicala proximamente, e a idea tamén era un pouco vivenciar de maneira interxeneracional coas veciñas, coa mocidade, todas esas cousas que nos podían contar estas pedras e esta zona tan maravillosa, como digo. Hoxe outra xornada, unha xornada máis festiva, unha xornada de celebración tamén de identidade cultural, das bandas, das artistas da contorna do Ribeiro. Tocaron moitísimas persoas, as pandereterías da historia de Ribadavia, Fuscalla, que está composta por componentes de toda a comarca, tamén Más Servas, que tamén son da contorna. Bueno, ao final esa música tradicional, non, de pandereteiras se mesturou agora con música máis contemporánea, coa actuación da Furada, que é esta actuación que estamos vivindo agora mesmo, con un dos artistas é Adrián Ribeiro, que tamén colabora co colectivo, que ten varios proxectos musicais, e outro, pois como vedes, é un poeta que teñen este proxecto cun formato pois bastante aplastante e cun cambio de rumbo para a nosa programación de hoxe, non? Que pasa do que é a música de raíz a un formato máis moderno e máis contemporáneo, digamos, non? Sin perder de vista a identidade cultural que sempre temos en mente, non, desde o noso colectivo. Tivemos produtos de degustación da nosa zona, produtos como os postres da Sila, daqui de Ribadavia, viño do Ribeiro, con bodegas Arnoia como colaboradores, ou Pobarelo, que é o vermú aquí do Carballiño. Todo o que estamos hoxe vivindo é unha celebración do noso territorio, da nosa comarca, da nosa comunidade, e a verdade é que non podía acontecer de mellor maneira, non? Este é o broche final dun fin de semana que para nós foi moi especial. Hai poucas iniciativas como as que propón o Artificial no rural, inda que eu non sexa de Ribadavia, hai como un apego e unha cercanía que fai que nos acerquemos todas as que estamos ao alrededor para formar parte dunha familia tan grande como a do Artificial, facer proxectos e eventos como os de hoxe aquí no Malgosto, que ao final suman a memoria, as redes interxeneracionais, o arte, a música, a cultura, o tradicional e o contemporáneo. E para min é un exemplo de como facer as cousas, un exemplo tamén para o resto de persoas novas que nos animemos a participar en proxectos como estes, en iniciativas colectivas. E, bueno, dende aquí eu animo a todo o mundo a que se una ao Artificial ou a asociacións ou colectivos semellantes para pôr o seu grande área e, sobre todo, formar unha pequena familia dentro do rural e mantelo con vida.